A Bella Escola de Noia implícase na 13ª Semana Cultural do IES número 1 de Ribeira. Esta mañá, varios membros da Bella Escola abrían as ornadas cunha charla sobre cultura urbana para logo elaborar un mural no exterior do centro educativo. Continúa no IES número 1 de Ribeira a Semana Cultural que se estenderá até o 17 de marzo. Charlas, exhibicións, talleres, obradoiros, concertos e viases levan ao alumnado a deixar durante uns días as aulas e os libros para aprender dunha maneira máis práctica e amena. Esta mañá recibían a visita dos rapaces da Bella Escola de Noia, que ofreceron unha clase práctica de como realizar un grafiti. Estamos facendo pois a través dunha mostra de de grafiti, bueno, de de muralismo e eh, pois, eh, facendo pois, o que vedes aquí detrás eh, relacionado co, co colexo eh, bueno, coa temática desta semana cultural eh, para decorar un poquinho tamén o, o patio A ver isto é como todo, dicir é unha ferramenta moi específica, tens que ter moita práctica, os sprays normalmente polo termo xeral, os usamos para pois a facer pequenos arreglos, pero isto é unha técnica pois artística que leva que leva o seu tempo pois mellorar e que con leva pois moitas horas de de práctica e, e bueno, estes niveis pois xa pois xa son os profesionais os que se dedican a a facelo, non? A Bella Escola de Noia é unha asociación que traballa no eido do ocio e tempo libre en Galicia coa posta en marcha de proxectos sociais e culturais. Trata de promover condutas saudables de ocupación do tempo libre na subentude. Bueno, Bella Escola é unha asociación, unha agrupación de, de artistas eh, do ámbito eh, urbano eh desenvolvemos actividades como pode ser pois o tema do grafiti, pois a través de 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 murais ou un obradoiros participativos para que tamén se poidan iniciar os rapaces e rapazas nesta nesta disciplina. Desenvolvemos actividades eh, como breakdance, ou parkour, skate, bueno, todo o que ten que ver coa cultura urbana e que non está federado ou regulado e non ten cabida en outro espacio, pois non o levamos o levamos adiante. Esta é unha das actividades máis agardadas polo alumnado. É moi ben, moi entretenida todo. E son moi interesantes todos as actividades que están aviando. Son actividades que xa coñecías todas ou algunha sorprendeu? Non, son bastante nuevas cosas que el año pasado non hicimos e son bastante. Ben, a min gusta moito que fagan estas cousas, chamo moi moita atención. E ademais a ese do normal das clases, verdad? Si, sí, por suposto, ese sempre gusta. E cal é a actividade que máis está gustando? No Esta do graffiti. Durante estes días cabe destacar tamén o tratamento de temas de importancia para os adolescentes, como a violencia machista ou o acoso escolar.